Se algo demostrou a pandemia da COVID-19 e a crise sen precedentes en tempos de paz que estamos a vivir é a forza e a importancia do traballo das mulleres para soster a vida, para soster o presente. As mulleres ocupan eses traballos que se revelaron esenciais durante a pandemia, que son traballos precarizados e invisibles. Tiveron un certo recoñecemento social, parecía, ao comezo da pandemia todos recordamos os aplausos, pero un ano despois as súas condicións laborais, sociais, económicas continúan sendo, Os últimos datos que coñecemos sobre a situación laboral das mulleres en Galiza resultan alarmantes. A crisis da COVID ten apartado o mercado de traballo a un número maior de mulleres que de homes. O 77% do emprego destruído no ano 2020 foi feminino. 15.900 mulleres paradas máis. A maior parte destas mulleres, que deixaron de figurar como ocupadas, pasaron a engrosar o grupo de persoas inactivas, é dicir, non figuran como desempregadas, senón que saíron do mercado laboral. As mulleres foron obrigadas a subir de balde os coidados que o sistema deixou de realizar, facéndose cargo das persoas dependentes cando se confinou a población, cando se pecharon as escolas infantís, os colexios, os centros de día, os centros de atención á diversidade ou os servizos de axuda no fogar. E agora vense os resultados. Se a muller xa tiña un papel preponderante nos coidados, esta crise afonda na fenda de xénero. As mulleres asumen máis carga de traballo e coidados. Mentres nos coidamos, eles repartense o poder e os consellos de administración, e isto tradúcese na profunda fenda salarial que padecemos as mulleres, que maila ser ilegal continúa a superar o 20%. Entre a aprobación de menores ingresos, o peso das mulleres é maior. O 41% das mulleres tiveron salarios inferiores ao salario mínimo interprofesional. E esta fenda salarial tamén ten o seu correlato na fenda das pensións, cobrando as pensionistas galegas unha media de 300 euros menos. Todo isto debuxa un panorama desolador para as mulleres. Yeah.